non sei se estás de acordo conmigo, pero eu penso que o fútbol sala cada vez está como medrando cada vez máis a ser un deporte moi da zona, moi territorial. É dicir, si nos basamos en afluencia nos pabillóns, os equipos que máis meten non son os equipos que están en cidades grandes. Falo No, de Manzanares, falo de Manzanares, Valdepeñas, efectivamente. Noia, Peñíscola. O sea, non son povos que crean unha tradición do fútbol sala aí, pero se nos fixamos en cidades grandes, o Fútbol Club Barcelona mismamente fai 10 anos encheu o Palau e agora enche No, no. un lateral da grada e pouco máis. Sí, sí, sí. Sí, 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 aí estou totalmente de acordo contigo. Antigamente era máis tema de cidades, os equipos, pero ora o que dis ti, Valdepeñas, Manzanares, ao final non son cidades, son, sí, vilas grandes, pueblos. Que é bon ou malo? Non o sei, está claro que é moito máis difícil conseguir patrocinadores a un equipo dun pueblo que veña, pois, por exemplo, un equipo, invento, o da Coruña ou de Vigo e tiña un equipo en primeira división que as empresas pois, te queren pois, que se forme unha cola para buscar patrocinadores. Seguro que é moito máis difícil, pero non sei por qué nas cidades non ten ese tirón. O Inter non é o mismo que fai anos, ora de No. feito Movistar deixa de ser patrocinador, fai anos enchían sempre o pabellón, era un club referente en Madrid, que estamos falando onde hai moitísima competencia deportiva. E ese tirón nas cidades parece que sí que se perdeu.